Ademais de colaborar na investigación contra o cancro, os 2 euros que vale a entrada a este partido benéfico darán dereito aos seus portadores a participar en numerosos sorteos que se celebrarán tanto no descanso como o remate do encontro. Todos os premios serán doados por casas comerciais dos concellos e arredores que desexan sumarse tamén a esta iniciativa solidaria. É unha organización importante onde vamos a ver fútbol, porque hai xogadores de calidad tamén, que foron o seu tempo xogadores de calidad, pero vai haber sorteos de moitísimos regalos, como ven sendo estes últimos anos, onde por un módico precio a xente pode divertirse e ao mesmo tempo levarse un regalo. O regalo máis importante, evidentemente, é o que a xente lle vai a dar colaborando con esas aportacións económicas. O partido benéfico que dará comezo ás 6 da tarde nace hai 4 anos a iniciativa dun grupo de amigos vinculados á hostalería que decidiron organizar un encontro entre os coñecidos que ao final converteuse nun evento festivo que enfronta a cafetería Barbantia Cookers. Iniciouse fai 4 anos para xuntarnos unha pandilla de amigos e levar a cabo unha xuntanza de xente conocida e acabamos colaborando ca Asociación de Lucha contra o Cáncer de Boiro e seguimos ca mesma iniciativa. Outro ano máis, esperamos que canta máis xente mellor, a ver se batimos o récord do ano pasado, que xe foi unha cantidad importante, e esperamos que a xente o tome como unha tarde distinta. A organización fai un chamamento á cidadanía a asistir ao encontro que rematará cunha degustación de paella para os asistentes. Que o día 26 en Vista Alegre vamos a meter un gol ao cancro. Invito a todo o pueblo de Boiro para que nos siga. Os pais que leven aos nenos, que hai regaliños para os nenos, o sorteo é importante, pero bueno, que os pais leven aos nenos, que os nenos temos que involucrar en este caso, en estes eventos, para que os nenos vexan que seus pais colaboran. É moi importante que os pais seamos espello dos fillos. Entonces invito aos pais que suban cos nenos, invito a todo Boiro que suba a Vista Alegre.